Boa tarde a todos e a todas. Vamos a facer as comisións correspondentes ao derradeiro, decimos pleno do ano, non? Así que é o do ano, e entonces vamos por orden señalado. A primeira das comisións é a Comisión Informativa de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias, e concretamente no desenvolvemento do orden do día previsto. Temos no primeiro punto, como sempre, a acta anterior, correspondente ao 20 de novembro, que se non hai obxeccións, pois dámola por aprobada. Sí. Segundo punto, a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á Federación Galega da Construcción. Neste caso ten a palabra Marta Novo. Bueno, pois neste punto trátase de adherirse á Federación Galega da Construcción, que consideramos desde o grupo de goberno que é necesario, pode ser interesante estar adheridos a esta federación e ter acceso a información que tanto da contratación de obra pública como de diversos informes relacionados coa construcción que poidamos requerir. E, bueno, trátase de unha adhesión económica que son de 500 € ao mes e, bueno, consideramos aceitada facer esta adhesión. Nada máis pola minha parte. Bueno, moi ben, moitas gracias. Democracia. Non. BNG. Bueno, nós agora que temos certas dúbidas sobre o alcance que pode ter que a propia Deputación este aí. De feito, preguntamos a ver se outras deputacións estaban neste foro, nesta asociación. Ainda non o sabemos, non podo dicir nin que sí, nin que non. Pero non é unha asociación en principio así a priori. Sí que hai moitas asociacións nas que están representados concellos, deputacións, etc. Pero a verdade é que esta nos chamou a atención. É certo que o problema non é o costo, estes 500 € pois non é ningún problema para que a propia Deputación este aí como participante nesta asociación. O que si agarda que despois non teña outros custos a maiores, non, a través de distintas accións que todos sabemos que a veces as asociacións solicitan. Agora mesmo a nosa posición é reserva de voto ata o pleno. Gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Bueno, pois nós tamén temos alguma dúbida. Se lle vale de algo ao compañeiro Bernardo, na páxina web, dende logo, quen aparece somos as 4 asociacións provinciales de empresarios de construcción, máis a Cámara de Contratación de Galicia como integrantes, e logo como parece tal, convenios e subvención, dice que non hai artigos nesta categoría. Por exemplo, eu entendo que se unha federación, pois probablemente terá convenios, terá todo tipo de, terá algún tipo de subvención, etc. E dice que non hai artigos de ninguna nesta categoría, tal. Non hai ningún dato tampouco respecto ás auditorías, ao informe de auditoría último, que é do ano 2022, pero tampouco hai máis datos, etc. Entón, bueno, supoño que sí, que é algo que a Diputación que aportará, pero en todo caso, pois nos, repito, temos tamén algunha dúbida e nos reservamos o voto para o pleno. Moi ben, moitas gracias. Non. Bueno, pois, a ver, eu agora a voto pronto, eu recordo que o que se nos indicaba do a falar con nós e comprobaremos as dúbidas que eso era, bueno, que era a información prácticamente, era unha colaboración e era unha información en tempo real de todos os procesos de contratación a nivel de todo Galicia, bueno, con todos os datos que supón, en canto a esa información, e era fundamentalmente referido a eso. Pero, bueno, de todos modos, nada, miraremos as dúbidas para aclarar no pleno, non hai outra cousa, vale? Vale, votamos logo a favor, os demais entendo que estén para o pleno, vale? Bueno, pois, moción de urxencia non hai. E logo se pregunto se hai algo nesta comisión. Se non hai,
Dámola por finalizada. Venga. Bueno, pois vamos ca segunda das comisións, que é a Comisión Informativa Social de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Bueno, ao orden do día, como sempre, no primeiro punto temos a aprobación da data anterior, que se non hai ninguna obxección, dámola por aprobada. E o segundo punto do orden do día, o expediente número 9/2024, modificación das bases de execución do ordenamento vixente da Deputación Provincial de Ourense. Marta Novo, a palabra. Gracias, boa tarde de novo. Nada, isto consiste en cambiar un obxeto dunha obra, non? Que iba a facer o Concello de Ríos e pediu o cambio en tempo e forma no tempo que tiña que facer, pero se traspapelou e non se meteu no anterior pleno. Entón, agora, como vendo que o había metido por resisto en fecha, na fecha que tiña que ser, pois o traemos aquí para regularizarlo. Pero, bueno, é un cambio de obxeto. Diogo, nada. Benega, nada. Persoal, nada. Bueno, pues entonces, nada, vota. A favor. Sí. Non hai, erros e preguntas, tampouco hai. Ok, pues entonces tamén terminadas aquí. Claro, van a echar rápidamente o xoro. E no segundo punto temos neste caso a cesión gratuita da parcela Nove Arrocha, referencia catastral que aí consta, polígono da parcela igualmente, no municipio de Bande, a favor do Concello de Bande. Ten a palabra Patricia Torres. Boa tarde, gracias. Neste caso, pois, é unha parcela que adquiriu a Deputación de Ourense dentro do proxecto europeo Raia Termal. Fixo toda a documentación correspondente no registro da propiedade e este ano e este ano o Concello de Bande solicitou a cesión desa parcela para facer un uso destinado a autocaravanas. Entón, neste caso, pois, houve un período de alegación, se non houve, neste caso, pois, ninguna alegación ao respecto. O que se propón é facer a cesión gratuita durante o período de 30 anos para o uso de autocaravanas do Concello de Bande, e no caso de que se cambie o uso desta parcela do uso previsto, por neste caso teria que ser unha reversión da cesión. Son 3.481 metros cuadrados, está na zona de Porto de Quintera, que é a zona onde está todo o tema relativo á zona termal e tamén ao que é o campamento romano que hai no Concello de Bande. Entón, bueno, entendemos que é algo positivo, que é algo que vai a sumar dentro do que é o ámbito turístico e cultural do Concello de Bande, en unha zona, ademais, moi interesante. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Democracia? Democracia, non. Benega? En principio, nós, se o Concello de Bande solicita para este fin, a Deputación non ten outro destino para eles, pois, bueno, pode supoñerse lógicamente que están empregados nesto, que seguramente que non están, que haberá que ir a marteros incluso, non? Entón, pola nosa banda, pois, estamos de acordo nesta cesión. Moitas gracias. PSOE? Nada. Vale, pois entonces, se non hai ninguna outra intervención, votamos, sí. Veña, votos a favor? Os demais abstéñense. Vale, gracias. Bueno, e vamos co terceiro punto do orden do día, o programa de colaboración cos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia de Ourense para a realización do censo de instalacións e emprazamento con amianto dos seus municipios, así como asistencia para a elaboración do calendario e planificación para a retirada nos de carácter público municipal 25-27. Non sei se José María tes a palabra ou lle pasamos directamente a... Directamente a palabra a Javier Bove para que o director de área nos explique o programa de recolhida. Vale, Javier, pois benvido. Gracias, presidente. Boa tarde a todas e todos. Entendo que non é necesario explicar previamente que o amianto
aínda que sí, con independencia de que sea un silicato ou non un silicato e que se ten forma de fibra e que de aí provén a peligrosidade que poda ter para a saúde, sí que convén deixar claro que o amianto son as fibras que durante moitos anos se viñeron utilizando para facer un produto que técnicamente se coñece como fibrocemento. Pero que o fibrocemento pódese facer con outras fibras. Quero dicir que pode existir materiales de fibrocemento, tamén conocido como Uralita, porque era a fábrica máis importante que había durante moitos anos en España, que, como no caso da aspirina, pois acabou dando nombre ao produto á marca. Entón, unha cousa é que sexa que unha instalación teña produtos de fibrocemento, que son fáciles de ver, e outra cuestión ben distinta é que ese fibrocemento teña ou non amianto. Entón, o problema do amianto é que se demostrou que é prexudicial para a saúde, pero tamén hai que deixar claro, na memoria fálase de que a OMS estima en 100.000 mortes anuais en todo o mundo relacionadas co problema do amianto, pero é certo que está especialmente vinculada á manipulación do amianto. Non quere dicir que a presencia de unha estrutura con fibrocemento que teña amianto cerca das persoas necesariamente implique unha saúde para as persoas. Outra cousa é a manipulación, cortalo, andar con el que podes inhalar partículas desas fibras. Entonces, dentro de a seriedade que ten esta cuestión, quería deixar isto claro porque a peligrosidade é relativa e hai que tomarse as cuestións tamén con calma. Non pode ser que ahora levantemos todas as cubiertas da provincia de Ourense para eliminar as placas de fibrocemento sin que isto represente realmente un precio. Bueno, en todo caso, hai un precepto legal que aparece na famosa Lei de Residuos solos contaminados para unha economía circular do ano 22, que na disposición adicional 14ª di textualmente que no prazo dun ano desde a entrada en vigor da lei, e hai que recordar que a estes efectos, a entrada en vigor da lei era o día seguinte da súa publicación, que había cuestións da lei que estaban derivadas a un anos despois. A publicación fíxose o 9 de abril do 22, polo tanto, antes dos 10 de abril do 23, os concellos deberían haber tido elaborado un censo de instalacións e emprazamentos con amianto, incluindo un calendario que planifique a súa retirada. Isto visto así, certamente asusta, porque elaborar un censo de todas as instalacións que haxa no concello, con independencia da titularidade, e planificar a súa retirada, pois é unha labor bastante inxente e un costo económico moi importante. A lectura sosegada do resto da disposición adicional non é que aporte demasiado, di que ese censo terá carácter público, será remitido ás autoridades sanitarias, ambientais e laborais competentes da comunidade autónoma, as cuales deberán inspeccionar para verificar respectivamente que se retiran e envían a xestor autorizado. Dice, esa retirada priorizará as instalacións e os emprazamentos atendendo o seu grado de peligrosidade e exposición á poboación máis vulnerable. Eu creo que esta frase é determinante. A cuestión é que ata agora tampouco había un documento, porque isto non foi desarrollado nin por ningún reglamento nin ninguna outra lei, ata que este verán, no mes de xuño, o Instituto Nacional de Seguridade e Saúde no Traballo finalmente publicou unha guía que, entre outras cuestións, analiza precisamente a elaboración dos censos de instalacións e emplazamientos con amianto e os criterios para priorizar a súa retirada. Entón, agora que existe este documento, pois, con certa seguridade se poden afrontar os traballos. A ninguén se lle escapa que os traballos son bastante ingentes. É dicir, facer un censo en cada concello de todas as instalacións que podan ter amianto non é sinxelo. Pero existen ferramentas que poden axudar e simplificar un pouco este traballo. Está de moda os algoritmos de inteligencia artificial que, aplicadas a análisis de imaxes satelitales,
as imaxes do Plan Nacional de Ortofotografía Aérea, as propias do Google Maps, o análisis do catastro, onde aparecen as construcións co seu ano de construción, isto é determinante. O fibrocemento prohibiuse a súa utilización na construción a finales do siglo pasado e a comercialización no 2002, logo de supoñer que cualquier construcción posterior ao 2004 ou 2005 non teña materiales con amianto. É previsible, sempre podía ocurrir algo raro. Entón, con todo isto podese facer un cribado previo de todas as instalacións que pode haber no Concello con independencia da titularidade, especialmente se son cubiertas, que é o máis abundante, depósitos elevados, pero habrá tamén despois que facer un chequeo en campo, porque pode haber baixantes dos edificios, aislamientos dos tabiques que poden ter fibrocemento máis alá das propias infraestructuras municipales, as redes de alcantarillado, as redes de abastecemento, hai non excesivo, pero hai moitos kilómetros deles construídos con tubería de fibrocemento. Entón, con todo isto, faise un preanálisis e despois a idea é constituir uns equipos que vayan coa información que teña cada concello comprobando e cerrando ese inventario. Ben entendido que esta última fase nos establecémola respecto das de titularidade pública. A non se escapa que entrar en edificios privados a facer análisis requiere autorización dos veciños, pero aparte tampouco é obriga do Concello. É dicir, a obriga do Concello é ter un censo que sea público, que calquera poda consultar, e que alguén poda dicir, oye, pois non alquilo esa vivenda porque me aparece con fibrocemento, ou eu que sou propietario desa vivenda, oye, resulta que non sabía que tiña fibrocemento, pode que o teña, non? Nese censo ten que ser público. A responsabilidade dos concellos é ter o censo priorizado e hai unha última parte que sí que di que, en todo caso, as instalacións e os emprazamentos de carácter público con maior risco, é dicir, dependendo de como este o fibrocemento, dependendo do aforo que teña, dependendo de se é inhalable ou non, de se está confinado ou non, pois debe ser retirado antes do ano 28. Tamén entendemos que esta obligación é dos de carácter público e titularidade municipal. As que sean de carácter público, o Concello se notificará á administración titular para que faga o que considere, pero entendemos que non é obrigado o Concello retirarlo. Entón, nun preanálisis entendemos que pode abrir en torno a 220.000, 250.000 edificios e instalacións que chequear na provincia, dos que quizás en torno a 2.500, 3.000 podan ser susceptibles de conter materiales que teñan amianto e dos que en torno a 500 sexan os que teñan unha peligrosidade por a súa afluencia, por estar cerca de colegios, por o que sexa, nas que os concellos deban actuar. Ou por lo menos, que tampouco quero dicir que sean de titularidade municipal, pero sí comunicarlle ás administracións públicas ou correspondente. Entón, analizamos o custo de facer isto. Claro, unha das cuestións a afrontar é isto ímolo facer para 1, para 10, para 20, para os 90 concellos, porque o custo de contratar e de dotar equipos non é o mesmo. A propia logística de organizar os traballos non é a mesma se os estás aquí mañá no outro extremo da provincia ou se tes un número suficiente de concellos nos que traballar agrupados por zonas ou por comarcas. Entón, é certo que na primeira, que aparece no expediente, a primeira memoria que preparamos, pois planteamos dous escenarios distintos. Un, onde podemos dar aos socios aos concellos que cada un que queira facelo, pois se adira a un programa, e nese caso os custos que nos salen pois rondarían os 6.000 euros. A todo isto organizábamos os concellos en 3 tamaños de población.
porque a cantidad de edificacións está máis vinculada ao tamaño en población dos concellos que a outras características, o sea, a extensión territorial do concello non suele ser determinante para o número de edificacións, pero sí a población, non? Entonces, tiñamos ou basábamos cifras de 6.000 euros máis IVA no caso dos concellos de máis de 5.000 habitantes hasta os 3.500 máis IVA nos caso dos de menos de 2.000 habitantes. Pero podíamos rebaixar ese custo si había un número importante de concellos que se adían e nos permitía planificar os traballos. Nese caso, baixábamos aproximadamente un 18% o custo, que son 5.300 euros máis IVA para os concellos de máis de 5.000 habitantes, 3.800 de 2.000 a 5.000 e 2.859 nos de menos de 2.000. Isto significa que de 421.000 euros que tería o custo para toda a provincia, excluído Ourense, conseguíamos baixalo a 357.000 euros de realización do inventario nos 91 concellos. Claro, para garantizar esta situación, a Presidencia dixonos que asumía a Diputación sempre e cando isto se pudera planificar a 3 anos, 3 anos que a nós fannos falta tamén para poder acometelo, non os 3 anos, pero 2 anos largos, sí. Plantease o programa a 3 anos, porque con independencia de como faga ou como asuma a Diputación os custos, que os dividirá en 3 anualidades, a idea é traballar con unha planificación que, empezando desde o momento en que acabe a publicación do programa, se finalmente se aproba, dar 2 meses de plazo aos concellos para que se adiran e a partir de aí traballar, pero sempre tendo en conta que temos que ter acabado os inventarios antes de febreiro do 27, co obxecto de que os concellos, unha vez que teñan o inventario e a súa digamos, calificación en función da peligrosidade, teñan tempo para poder contratar, se así o estiman, aqueles que sea a retirada de aqueles que sean máis peligrosos e cumplir o plazo de antes do ano 28. Para isto, para a redacción de pliegos, para a valoración económica, ademais, tamén vai incluída a asistencia técnica no programa. Entón, esencialmente, o programa que se plantea é no que sería gratuito para os concellos a adhesión. A única contribución que se lle pide aos concellos é o mantenimiento do visor web. Explico por qué. Entre as cuestións para elaborar vai un visor dos traballos realizados que non solamente permite a cualquera visualizar no seu concello onde están as instalacións que podan ter fibrocemento, sino que ademais ten unha caixa de suxerencias para que cualquera pode dicir, oye, pois resulta que este edificio que é meu efectivamente tiña, pero retirei no ano pasado, ou mira que non vexo este edificio que creo que sí pode telo, de tal maneira que nos axude a ir completando o inventario. Ese visor web específico para cada concello, que terá a súa clave de acceso e estará vinculado a donde eles queiran na súa página web, e o feito solamente de mostralo quedaría cuberto porque a idea é incorporar toda esa información á enquisa de equipamiento e infraestructura local da Diputación nunha capa específica. Pero eso sí que non tería o caixón de suxerencias a disposición de cada ciudadano do concello. Entón, na medida en que os concellos queiran seguir mantendo na súa sede electrónica acceso a ese visor coa posibilidade de que os seus ciudadanos suban suxerencias, pois manterían esa cuota que son cantidades que estábamos propoñendo, pero que asumibles, porque son con IVA 350 euros ao ano no caso dos de máis de 5.000 habitantes, 175 euros ao ano no caso dos de 2.000 a 5.000 e 123 no de menos de 2.000. Estas cantidades xa teñen IVA, manteríana na medida en que o Concello quixera manter activa eso. Non sei se hai alguna dúbida que eu podan...
intervención a todos, para que aclaren as dúbidas. Bueno, moitas gracias por a explicación, Javier. Creo que quedou máis ou menos claro, pero bueno, ahora o turno dos grupos. Democracia. Democracia? No, vale. Venga. Bueno, pois, a nós parecenos unha boa iniciativa, porque é algo que efectivamente temos os concellos en viva da mesa. De feito, cada certo tempo cheganos incluso ofertas de empresas privadas, non, para vehiculizar esta demanda legislativa que temos agora mesmo, non, que a lei nos obriga, e o certo é que sempre o vas adiando porque tampouco sabes moi ben por onde coller o boi neste caso. A cousa ten o seu intríngulis porque unha vez empeces e abres a espita, despois a execución desa retirada pode ser complexa. Por iso tamén me parece importante o que decía neste caso o director da área, porque, a ver, sin frivolizar e sin minimizar a perigosidade que poda ter, é certo que a cidadanía tamén ten que estar ou ser comprensiva de que isto non é que porque haxa amianto nunha casa ao día seguinte vai aparecer un cancro de pulmón, non? Que sería o caso a todos os asbestos. Non é ese o tema, ni moito menos. Efectivamente, isto está ligado sobre todo a temas de manipulación. A mí, sinceramente, incluso casi podo decir que me preocupa máis todas as granxas abandonadas que temos no país, que están por aí adiante en 50.000 sitios e que sí que ves que os teitos se están desfacendo e caendo, e aí sí que hai unha perigosidade intrínseca, porque eso sí que está bajando e en moitos casos incluso acaban ardendo, con que significa eso de desprendemento dese tipo de fibras cara a atmósfera, que pode non só ser en zonas de moita presencia humana, pero bueno, sí que poden ser arrastradas incluso a través da auga ou do propio vento, non? Pero, indo ao fondo da cuestión, é algo de adhesión voluntaria, por lo tanto os concellos poden adherirse ou non, é unha opción, como cando falamos do tema da Auga Ourense, que pode dar unha solución a moitos concellos que así o consideren, e, por lo tanto, bueno, a falta de un análisis máis pormenorizado, dentro do Bloque Nacionalista Galego, estamos de acordo en que se oferte esta solución aos concellos, porque realmente é necesario. Despois, outro segundo paso que mellor teremos que falar e ver como se solventa é o tema da desmontaxe naquelas, insisto, que se entenda que é necesario desmontar, porque iso é un punto para min absolutamente fundamental, non? Diferenciar aquelas que existen pero que están aí e non entrañan en principio ningún risco ou un risco mínimo, como risco témolo en todo, non, na vida, e outra cousa é aquelas que efectivamente haxa que desmontar porque están, pois, non sei, nun centro escolar ou cousas que sí que realmente poden entrañar un risco a maiores ou que a propia cuberta este pois, nun estado moi deteriorado e próximo á residencia, non? Entonces eso é algo que, bueno, polo que entendemos neste proxecto quedaría perfectamente retratado e é un punto de partida interesante. Xa digo, despois outra cousa vai ser como retirar aquelas que sean necesarias, porque o custe agora mesmo está disparado dentro deste tipo de xestión. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. PSOE. Hola, boas tardes de novo. Bueno, pois nós tamén nos parece unha iniciativa moi encomiable porque realmente os concellos seríamos incapaces, algúns ao mellor podríamos intentar, pero dende logo os concellos pequenos é moi complicado. Este mundo é un mundo no que non só está o fibrocemento, aí Javier planteaba o fibrocemento e todo eso, pero hai moito máis. Por exemplo, os embragues de moitos ascensores antigos son con fibrocemento, as pastillas que levan aí de embragues e de frenos e non sei que máis. Hai moitas cousas, fornos, caldeiras, no mundo os vagos de tren, o illamento que levaban vagos de tren. En Ferrol creo que é unha das cidades de España nas que máis asbestosis hai, polo tema de todos os barcos que tamén levaban uns illamentos e levaban unha serie de produtos con... Pero eu buscando así información, non deixa de ser unha anécdota, pero que é unha anécdota preocupante, pois que os polvos de talco que se usaban antiguamente de algunha marca moi conocida, que foron retirados do mercado porque tiñan
levaban tamén as fibras estas, e que incluso sei que están aparecendo por aí cancros por culpa deses polvos de talco, non? En todo caso, sí que é complicado, cámaras de aire, teitos, falsos teitos, etc. Pero, bueno, empezamos por aquí e pouco a pouco eu creo que tamén hai que darlle un pouco a razón o que dice Bernardo, que tampouco hai que pensar que mañán que se nos vai vir, porque houve unha época, eu profesionalmente, houve unha época que se cambiaron cantidad de teitos e se puxo a tella do país encima de fibrocemento do que si levaba o asbesto, non? Entón, bueno, en todo caso, o dito, pois, benvida sea a iniciativa e o noso voto vai a ser a favor. Moitas gracias. Algo cosa máis? Alguna intervención máis? Non? Javier, moitas gracias. Gracias. Nada, pois votamos logo, non? Por favor. Abstención. De recoller, perdón, volvo outra vez, punto 4, porque non estaba dado alta isto. A modificación da ordenanza provincial reguladora da prestación do Servicio Intermunicipal de recollida, transporte e eliminación de residuos de competencia local prestado pola Diputación de Ourense en régimen de competencia delegada. Ten a palabra José María Lago. Boas tardes. Boas tardes de novo. Boas tardes. O día no anterior pleno aprobouse a ordenanza fiscal reguladora do servicio e o día 2 levouse a comisión a ordenanza provincial da reguladora da prestación do servicio, nera que a que se trae ora para aprobación en pleno despois do voto favorable por unanimidade da comisión. A maioría dos presentes, ou moito dos presentes, estuveron o día da comisión. Basicamente é regular como se vai a prestar o servicio, que son os residuos de competencia municipal, os de competencia privada, os de competencia, despois como se vai a facer a xestión dos distintos residuos e do punto limpio, e como vai a ser desenrolarse todo o servicio. Despois tamén ven que non aparecía hasta ahora a vigilancia, inspección e control, co servicio de vigilancia que se vai a pôr en funcionamento a través desta Diputación, e despois, lógicamente, se hai vigilancia, inspección e control, vai haber o servicio de as infraccións e as sancións. En principio, non hai nada máis. Moitas gracias. Democracia? Non? Bénega? Bueno, pois, dentro do que nacionalista galego, en principio, darlle os parabéns polo traballo feito ao Servicio de Medio Ambiente. Entendemos que é unha ordenanza que recolle todo aquilo que a nova lei nos obriga a soster, incluso unha compilación de varias ordenanzas un pouco piloto que estaban por aí en marcha, non? E podo dicir que eu pedín incluso para incorporar cousas a que estaba elaborando. O sea que, ben, hai unha cousa que sí que non acabei de ver ben encadrada, e digo, por se acaso é necesario que se lle dé unha volta antes de levar a aprobación. E é no tema de recoller separada de residuos e compostaxe de proximidade. Hai unha parte que sí que queda moi clara, que é como facer para a vixiancia, para comprobar que se fai ben, non? Porque sabemos que vai haber moita xente que pida, lóxicamente, a minoración, porque, bueno, un 30%, pois, a xente vai non pedir casi por sistema, vamos a decirlo así, non? Entón, claro, efectivamente aparece que no artigo 24, no apartado 7, os usuarias que se adiran ao servicio de compostaxe doméstico deben permitir o acceso para a inspección do seu composteiro por parte dos servicios técnicos da Diputación de Ourense. É dicir, no caso de compostaxe doméstico, está claro que teñen que permitir o acceso. Claro, aí queda unha dúbida, e tamén o digo de cara ao meu propio concello, a ordenanza que estou a elaborar eu.
como facer co compostaxe comunitario. Porque aparece, no caso de compostaxe comunitario, o mantemento preventivo e combativo da área e o control do proceso de elaboración do compost será responsabilidade da Diputación de Ourense. Os participantes na compostaxe comunitaria deberán garantir a correcta separación e depósito dos bioresiduos no modo habilitado para tal fin. Pero non aparece a fórmula pola que se vai a facer esa inspección e, lóxicamente, esa xente vai... Tamén deberíamos de ter unha fórmula de control respecto deles, non sei se me explico. Porque despois aparecen, no artigo 23, a recollida separada de bioresiduos, que os usuarios que se adiran ao servicio de recollida selectiva de bioresiduos deben permitir a inspección dos servicios técnicos da Diputación. Os datos de inspección poderán servir, de ser o caso, para verificar a aplicación de correspondentes a esa recollida na ordenanza fiscal de aplicación. Pero claro, se se fixan, é para a recollida separada de bioresiduos, que eu quero entender que é a que vai a quinto contedor. Entón, digamos que os que están no caso de compostaxe comunitaria quedan un pouco aí no albur, non van nin para un lado nin para outro. Como se faría ese control sobre esa xente? Por exemplo, no meu caso, que temos 140 composteiros comunitarios, hai moitas familias en Allariz que teñen compostaxe comunitaria, non fan separación tal cual para quinto contedor, nin fan compostaxe doméstica. Entón, como facemos ese control desa porcentaxe, que ademais agora a Diputación tamén está implementando áreas de compostaxe comunitaria? Bueno, e por suposto tamén, isto entendo que é algo vivo, porque é algo que se ten que facer ex novo agora para esta nova lei. De feito, vai haber cousas, ainda comentaba onte con algún técnico da área, que a ver como vai, porque, claro, resulta que a semana pasada salía, non sei se o viron, que agora se vai pasar, seguramente, por incumplimento sistemático do tema da recollida de envases, a un sistema de pago por recollida, que é o que teñamos que ter feito desde fai moitos anos, que é o que fan en Alemanha e outros países. Claro, eso xa nos move totalmente os marcos. E cando digo que nos move os marcos é porque, evidentemente, se estamos montando un sistema, implementando un sistema, esta semana presentaba a propia Sogama un sistema de recollida de contadores amarelos con identificación mediante microchipado, de diferenciación de botellas, latas, etc. Pero se finalmente se vai optar pola recollida con pago, claro, para que vas a montar este outro sistema? Non sei se me explico, non? Entón, hai moitas cousas que na propia ordenanza, seguramente o ano que ven, teremos que modificar un pouco en función de como se vaya desenvolvendo a normativa. Pero, bueno, xa digo, por a nosa banda, consideramos que é algo, un documento que está ben redactado, que está recollido para a realidade da nosa provincia en boa medida. Se temos algunha aportación máis que facer, pois a faremos ao longo destes días, e o que sí que detectamos así de partida é esta disfunción no caso da compostaxe comunitaria. Pola miña banda, pois non teño máis que engadir. Nada, moitas gracias. Pois moitas gracias por as súas aportacións. PSOE. Sí. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, unha ordenanza necesaria e sustentable, digamos, neste momento. Si é verdade que pensamos que vai quedar obsoleta a non moi tardar, probablemente, pero, bueno, modificarémola cando sexa, e demais. É un instrumento necesario, o que si, nos xa debatimos nas distintas reunións que houve ao respecto, e tamén repetimos, digamos, a solitud da implementación dos distintos documentos e instancias, e demais que sean en tempo e forma a disposición dos veciños para evitar o máximo posible as casuísticas que necesariamente van a aparecer para o tema de compostaxe e utilización, sobre todo medios privados por parte de comerciantes e pequenos empresarios, para que estén en tempo e forma e poden entrar en vigor o antes posible. Moitas gracias. Sí. Boas tardes. Empezando polo que dizo BNG, isto é unha ordenanza viva, vai ser mutuo de ensaio erro, non hai ningunha no territorio que se está, vais ir probando. Hai distintos sistemas como no tema dos composteiros comunitarios, como pode ser o microchipado ca chave de cada un dos usuarios. Vamos a ver todo o que hai. Sí que é certo que
Sogama implantou un novo sistema e os nosos sistemas que estamos estudiando tanto con distintas empresas como con outras entidades como poden ser incluso con Portugal, con Lipor teñen que estar interrelacionados o día de mañá co que faga Sogama lógicamente para ter un tránsito de información entre uns e outros o de Alemania non é algo que inventaron os alemanes, era o que se facía toda a vida cando levabas a botella de volver e che devolvían os céntimos. O final é volver o de sempre. Pero, bueno, como decíamos, é unha ordenanza moi viva e estaremos cada ano intentando millorala. O que dice Álvaro, sí que xa o comentou outro día, o de facer as campañas, o de facer os dípticos, incluso no tema falouse xa que estaba ali presente co tesourero, cando se manden os recibos, pois tamén un pouco, no pouco que hai na primeira carta, como vai ser certificada por algunhas liñas, empezando a explicar desde o tema de como explicar, de como separar, hasta incluso ao tema de como vai a facer a domiciliación, porque agora pasamos de ter unha a ter 3 ou ter 4 recibos o ano, entonces hai xente que o mellor pensa que xa está domiciliado, que non está, bueno, iso vai ir nas cartas primeiras que vai certificada, e despois vamos a facer unha campaña e unhos dípticos para explicarlo a toda a población, para iso pedir axuda aos concellos e faránse distintas charlas. Gracias. Moi ben. Alguna intervención máis? Non? Vale. Nada, que se pode mirar o tema este do axuste do tema do compostaxe comunitario e no demais, pois totalmente. De todas maneiras, salvo que me corrixa José María, composteiros comunitarios no ámbito da Diputación somos 3 ou 4 concellos. E temos 2 cada un, porque foron un plan piloto, foi Xinzo, foi Carballiño e foi Pereiro, creo. Pero como esperamos que este ano se poñan moitos máis. Se te metiste con 140 non te digo nada, sin pornos a medio. Non, é que ademais vai ser unha orden seica, levan non sei canto tempo anunciando que vai ser unha orden teóricamente, incluso o último que me dixeron é que mañá igual sai a orden o do, a ver se é certo, dotada precisamente para este tipo de instalacións, non? E outras. Vale, perfecto. A todos modos, que recollemos e miramos o tema máis. Vale, pois nada, vamos a votar. A favor? E vos abstención, sí. Vale. Bueno, vamos co quinto punto do orden do día desta xa gran importante comisión. Neste caso é a moción do BNG para a mellora do transporte público para as comarcas de Celanova e Baixa Limia. Aí ten a palabra BNG. María ou Bernardo? Non igual. Pois Bernardo. Bueno, non igual. Isto vai non levar pugas e todo. Entonces, a ver, aí hai un problema real que non só está localizado nesta zona concreta, non? Que é a comarca de Celanova e Baixa Limia, a nivel de transporte público, como é sabido por todos e todas, que habitualmente, cando menos os nosos veciños e veciñas, desde logo non lo trasladan. No caso concreto da Baixa Limia, hai únicamente dende Bande 2 horarios pola mañá, 2 frecuencias pola mañá e 2 frecuencias pola tarde. E cando digo 2 frecuencias é unha de ida e unha de volta, unha de ida e unha de volta, non é que haxa 4. E no caso de Celanova engádese unha máis, pero curiosamente, ademais esa que se engade, para ir e volver dende Celanova directamente, no tramo de mediodía, coincide xusto na mesma hora, o sea, non exactamente na mesma hora, pero na mesma hora hai o doble transporte, o sea, ademais, en vez de, digamos, dar servizo a distintas horas, resulta que é prácticamente coincidente, co cual xa é pouco, pero ainda encima lle metemos tal. É absolutamente inviable, por exemplo, para que nos fagamos unha idea, para os rapaces que teñen que coller un transporte por estudos para marchar o domingo pola tarde, non hai transporte, non é posible vir desde toda esa comarca cara aquí en un transporte público. E incluso os transportes que hai
despois chegan a Bande, pero teñen que ir a través de lanzaderas ao resto da comarca, e resulta que esas lanzaderas tardan máis de media hora en chegar, é dicir, que estás media hora ali a intemperie agardando a que chegue o autobús. A verdade é que o sistema é francamente mellorable, por non dar outro nome, e entendemos ademais que se pode mellorar co que xa está pagando a Xunta. Ni siquiera falamos de que, por suposto, sería mellor ter un servicio moitísimo máis amplio, pero hai un marxe, porque do que está pagando a Xunta, non sei se saben como funciona o sistema de concesión das líneas de transporte, vai por kilómetros. Entonces, hai unha boa parte dos kilómetros desa concesión en concreto, casi un 20%, que non están a ter uso a día de hoxe, o sea, que están simplemente, a Xunta podería decirle hai que poñer este transporte a maiores e con eso xa ganaríamos unha mellora sustancial no sistema de transporte público sin que eso supuxera un maior coste. Entón, un pouco, a nosa moción vai nesta línea, que entendemos que é absolutamente necesario e prioritario para o vertebramento da propia provincia, para dar servizo, ademais, porque o resto da ciudadanía en boa medida se move en vehículos propios, pero tanto persoas maiores como os rapaces máis novos son aqueles máis afectados por un déficit no que supón un transporte público que non reúne as condicións que entendemos que debe ter no século XXI, cando ademais estamos dicindo a ciudadanía que se ten que mover en transportes sustentables e non queimar gasoil por queimalo. Entón, un pouco a moción vai nesa línea de intentar mellorar, e xa digo que en boa medida ademais isto sería posible coa actual concesión que xa existe. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia? Non? PSOE? PSOE, sí. Boas tardes a todos e a todas. Evidentemente, eu creo que todo o mundo estamos de acordo que hai que mellorar, eso está clarísimo. O que vexo é que isto non é un problema solo desa zona, sino que, ao fin e ao cabo, todos aqueles concellos que non estemos dentro do que o contorno da capital, todos estamos máis ou menos en esa situación. Ahora, o que tenemos que estudiar é a posibilidade e a viabilidade que isto poda levar. En principio, vamos a reservar voto. Gracias. Moitas gracias. Patricia. Bueno, neste caso, pues nós tamén vamos a analizar, incluso falar cos concellos, tanto nosos voceiros como, neste caso, os alcaldes, un pouco para que nos participen da situación e do que eles tamén ven e do que trasladan os veciños. Entón, o noso posicionamento é unha reserva de voto e falaremos máis polo miúdo no pleno. Moitas gracias. Alguna intervención? Non? Bueno, pues entonces votamos. A favor? Os demais, entendo que nos reservamos o voto todos os grupos, sí? Vale. Bueno, pois boas tardes de novo. Vamos a cuarta das comisións, que é a Comisión Informativa de Políticas Sociais. Aquí temos, por unha parte, no punto primeiro, como sempre, a aprobación da acta anterior, que, como sempre, tamén, se non hai ninguna alegación, dámola por aprobada. E no punto segundo, esta moción conxunta para o apoio á xestión pública e directa do CAP de Ourense. Como é conxunta, vamos facer orden de intervención normal, non? Ou de menos a máis ou de máis a menos, me dá igual. Como queira. Sí, pero dá igual, é conxunta. Bueno, empezas tú. Bueno, pois veña, empezamos logo. Empeza Patricia. Bueno, boa tarde novamente. Bueno, pois neste caso é unha moción conxunta que nos trasladou neste caso a plataforma pro CAP
e que entre os voceiros e o presidente decidimos presentar de maneira conxunta o entender que unha demanda xusta, que neste caso que solicitan é a xestión directa do que é o centro que está rematado, que é verdade que houve moito retraso polo que todos sabemos os que estamos en concellos a raíz dos retrasos vinculados á guerra de Ucrania, tamén o incremento de prezos despois da pandemia e, por tanto, sí que houve un incremento importante no coste da execución desta obra, pero, finalmente está rematada, ese é o compromiso que por suposto, cumpriron na Xunta de Galicia e agora a parte que queda é o tema da xestión. Nos entendemos que, igual que nas outras provincias, a xestión neste caso é directa, tamén entendemos que a demanda por parte da plataforma e das familias destas persoas vulnerables é xusta e, por tanto, tamén consideramos que é adecuado apoialos e, por suposto, que se pode abrir canto antes, falando do primer trimestre. Entendemos que están agora co equipamento, que foi o que nos trasladaron outro día. Nos, como partido, ao lado das familias, sobre todo das persoas vulnerables. Nada máis e grazas. Moitas gracias. Por se vamos de orden e tal, peso aí, non? De menos a máis. Vale, peso, perdón. Boas tardes a todos e a todos. Nos, como non pode ser de outra forma, estamos totalmente de acordo cando nos levamos xa anos en conversas ca plataforma apoiándola en todo o que necesitan. Sin máis. Moitas gracias, Susana. Benega. Hola, moi boa tarde. A ver, ten toda a lógica do mundo, non? Hai que recoñecer que o edificio é un edificio un bo edificio, tardamos, pero hai que recoñecer que é un bo edificio, falta ahora amoblalo, pero non teño ninguna dúbida de que se vai facer tamén conforme ao que foi a propia construcción, non? Pero, claro, queda a parte, non digo a máis importante, pero para as familias, sí, porque xa nesta non estaba naquel momento, pero seguramente algunha das persoas que estades aquí serades deputadas e deputados, na que se fixe unha defensa por parte desta plataforma da xestión pública directa, pero non é por un capricho, nin tan siquiera por unha defensa política do público, é porque está demostrado claramente de que a xestión pública directa, en estos casos, en outros hasta poderíamos entrar a discutilo, pero en estos casos repercute directamente no servizo, non? Porque en estas cousas é na que sí que é certo que deberíamos moito menos mirarnos o en Vigo, non? As organizacións políticas. É unha cuestión moito máis humana, moito máis de dereitos humanos que de posicionamento político, non? Entón, desde a nosa perspectiva, efectivamente, esta moción de novo reivindicar algo que creemos totalmente xusta. Agora falta poñerlle cabo exactamente nas mesmas condicións co resto de provincias que teñen un centro como este, que teñen unha xestión directa. Temos que decir que a nós temos algunhas dúbidas ao respecto de eso. Por tanto, o reforzamento que pode haber por parte desta institución desa defensa da xestión pública directa, pensamos que debería ser determinante a hora da posición que teña que adoptar a Xunta de Galicia cando determine a súa xestión. Simplemente unha cuestión de matiz que non é menor, non sei se é menor, é o seguinte. Teño constancia de que queren acudir ao pleno. É un día complicado porque é o último día de curso, as nais dos pais teñen as súas vidas. Creo que deberíamos, por parte nosa, non poñerlle obxección a que a defensa da propia moción a faga algunha persoa da propia plataforma, máis alá de que nos posicionemos, igual que fixeron en outro momento, para que fagan, como en outros casos se ten feito, se eles o teñen a ben, é pouco máis que engadir, non temos moito máis. O único tamén, por o que a mí me transmitiron, é unha cuestión xa máis referida ao secretario, si podemos colocala sobre as 11 da mañá, tendo en conta que hai poucas mocións, o pleno vai ser relativamente curto, por cuestión da xenda da persoa que quere participar e vir aquí. Normalmente xa sei que aquí podería ser a segunda moción, ou mellor, despois... É a primeira. Eu penso que na Xunta de Voceiros, cando abordemos a orde do día, aí podemos establecer a orde. Perfecto, nada máis. Gracias. Democracia. Nada.
Bueno, pois non hai unha intervención máis, non? Non. Eu creo que eso de que falen eles ou non, que falemos da xunta de portavoces é adecuado. Eu outro día estiven con algún deles, eu creo que ao ser unha moción conxunta, non sei, pero bueno, en todo caso que fale un por todos. Claro, que fale, porque eu creo que o ideal é non politizar este tema, é dicir, se fala un que fale por todos, pero bueno, falamos na xunta de portavoces e... Xa sei. Sí, non, por parte nosa non hai ningún problema, non? Creo que as familias deben expoñer o seu, e, insisto, nestas cousas é onde hai que ter, non mirar sombrío. Vale, pois entonces, sí, exactamente, está claro, pero é unha moción conxunta, así que, nada, se non hai ninguna intervención máis, pois votamos, non? Sí, a favor? Vale, de acordo, unanimidade. Mocións de urxencia non hai, e rogo se preguntas, hai algún? Non, venga, acordamos. Aprobada por unanimidade, e no segundo temos a moción do Grupo Socialista para a dinamización do plan reitor de uso e xestión do Parque Natural de Baixa Limia Serra do Xurés, para que lle damos ao seu portavoz. Sí, falábamos antes do transporte de Baixa Limia. Si é verdad que en tempos, podríamos dicir que das comarcas menos agraciadas, digamos, dos investimentos por parte das administracións, podíamos falar da Ribeira Sacra, outra máis, pero, bueno, creo que nestes momentos, se hai unha comarca pouco beneficiada, digamos, por as inversións das distintas administracións é a terra da Baixa Limia. Levábamos moitos anos solicitando a dinamización do Xurés, desde aqueles tempos de Benito Reza como director do mesmo, e finalmente, non sin tempo, se fixeron o plan de ordenación de recursos naturais e o plan reitor de uso e xestión, ambos os dous justificadas e necesarias por o marco regulador da lei, que o facía imprescindible. Ben é certo que tanto o plan de ordenación como o plan reitor se fixeron dunha elaboración non suficientemente inclusivo, as persoas directamente afectadas por o plan non foron consultadas acertadamente, e isto generou un descontento entre veciños e veciñas, especialmente entre gandeiros e agricultores, a quen as restriccións, indudablemente, que se impuseron afectan o seu medio de vida sin ofrecer alternativas viables. Foi percibido este plan como un proceso excesivamente dirixido por a administración autonómica, sin implicar fondamente as autoridades municipais nin os colectivos locais, botando en falta un enfoque auténticamente participativo e transparente, que teria confortado unha mellor aprobación do plan de ordenación. Cando isto debería ter unhos beneficios que deberían ser acentuados tanto en términos económicos como sociais e ambientais, o Parque Natural do Xurés tendría que ser un motor económico provincial e, sobre todo, da comarca, dinamizando as economías locais e captando investimentos e posicionando Ourense como un referente do turismo sustentable tanto a escala nacional como internacional. Por todo elo, poñamos o foco e faguemos o chamamento ao mesmo a non olvidarnos do Parque do Xurés, Parque Nacional do Xurés, e por iso traemos as seguintes propostas de acordo ao plenario. Primeiro, que a Deputación de Ourense inste a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda para a activación inmediata das disposicións contidas no Decreto 24/2022 de 3 de febreiro sobre o Plan Reitor de Uso e Xestión do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés, no que afecta as medidas de uso, xestión, emerxencias, actuación, seguimento e avaliación, organización e programa financiero. Segundo, que a Deputación de Ourense inste a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda a dar prioridade á posta en marcha dos mecanismos de organización administrativa contemplados no devandito Plan Reitor, que incluyen órganos de dirección, xestión e unha xunta reitora que incluye a representante desta corporación provincial e os concellos de Bande, Lobeira, Muiños, Lobios, Entrimo e Cabo de Randín. Recordemos que a día de hoxe todavía non temos un director do parque. Terceira, que a Deputación de Ourense insta a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda ao desbloqueo dos investimentos contemplados no programa financiero
do bendito Plan Reitor nas partidas de conservación, investigación, uso público e mellora de infraestructuras dos pasados exercicios 2022, 2023, 2024 e do vindeiro ano 2025. Mais nada. Moitas gracias. Debo gracia? Non. Venega. Bueno, máis alá de que sacamos unha reserva de voto, estamos basicamente de acordo con todo isto. Quizáis de todas as zonas con protección medioambiental, esta é a de máxima protección, que é un parque natural, que aparte está compartido cos portugueses. Se a xente da Limia, da Baixa Limia, lle preguntamos que opina sobre o parque natural, o primeiro que nos din é que está moito mellor en Portugal que na parte galega. Por qué? Porque estamos dentro de Europa, que a mesma reglamentación, que as mesmas normativas e con todo. Sin embargo, a actividade económica que conseguiron en xeral no Parque Nacional da zona portuguesa é infinitamente superior á parte galega. O parque estuvo e está moi abandonado. Está moi abandonado. E é unha fonte de recursos moi importante. É unha fonte de recursos moi importante. De feito, na comarca da Limia, en boa medida, ou da Baixa Limia, basculou económicamente cara a Lobios. Cando a capitalidade sempre foi en Trimo, hasta fai anos, hasta que foi o Encoro, fundamentalmente, basculou cara a Lobios, por dúas cuestións. Primeiro, porque ali estivo no seu momento, ou está a sede do parque, porque agora xa teñen as portas tamén. E segundo, por o tema termal. Esas dúas cuestións vehiculizaron económicamente e drenaron cara a Lobios a economía de toda a comarca. Iso que quere dicir? Pois que efectivamente o parque do Xurés pode ser un recurso moi importante. Pero claro, hai que ter en conta, e aquí é certo que na moción do Partido Socialista se ten en conta, non pode haber protección medioambiental que non leve aparellado a componente dos sectores productivos, neste caso o sector agrario e no sector gandeiro. E o sector forestal, porque xa hai algo que recurrentemente temos visto na comarca da Baixa Limia, na Serra do Xerés, son os lumes, non? Uns provocados na parte galega e outros que veñen da parte portuguesa, pero é un problema recurrente. Co cal, xa digo, estando basicamente de acordo con todo isto, cos recursos e cos fondos que hai a nivel europeo e a nivel estatal para a xestión destas zonas protegidas, pensamos que o do Parque do Xurés é manifestamente mellorable. Entón, bueno, facemos unha reserva de voto, pero desde logo estamos basicamente de acordo coa proposta do Partido Socialista. Moi ben, moitas gracias. Patricia. Bueno, nós tamén vamos a facer, vamos a revisar todo isto, por un lado, pois coa Xunta, que é a entidade que está neste caso implicada, tamén cos concellos afectados, entón imos reservamos o voto e no pleno pois temos a debate. Nada máis, grazas. Algunha intervención máis? Non? Vale, moitas gracias. Pois entonces votamos a favor e os demais reservamos o voto, non? Vale, perfecto. Ok. Urxencia non hai? Robos e preguntas? Non. Ok, pois entonces tamén comisión terminada. Venga, vamos. Vamos a por a última das comisións, que é a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Aquí, como sempre, no primeiro punto, a aprobación da acta da sesión anterior. Entendemos que queda aprobada. Mocións de urxencia non hai. E rogos e preguntas non hai. Sí, vale, moi ben. Simplemente un rogo sobre o tema sobre Esquiou, o orden de prelación das comarcas
que pois sempre van no mesmo orden, polo menos as primeiras. Eu creo que un rogo de cara ás seguintes edicións, evidentemente nesta, porque non é o mismo ir a Manzaneda en xaneiro que ir en marzo. Porque en xaneiro probablemente pode haber algunha neve, e en marzo non. Marta, os que bueno, pero eu creo que en todo caso, a ver, este ano Terra de Celanova, Baixa Limia, o Ribeiro, Carballiño, Viana, os tres primeiros. O ano pasado Terra de Celanova, Baixa Limia, Ribeiro, Carballiño, Viana, os tres primeiros. O anterior o mismo, entonces parece que, claro, xa está así o cuadro montado, eu creo que estaría bien que haxa unha rotación, oye, que todos lle toque cando lle toque, non? Simplemente era ese rogo, nada máis, gracias. Eu contesto agradecido porque, como sempre, vexo razonable, probablemente non se fixo porque nadie reparou nil, igual que se fixeron outras bastantes modificacións que se fixeron este ano, aparte de ampliálo, e que foi a petición do ano pasado, como foi a informatización do sistema, a inclusión de persoas efectivamente discapacitadas, etc. Cousas que se fixeron este ano e que foron atendidas a rogos do ano pasado, que detectamos, pois efectivamente, primeiro que a xestión non era unha xestión moi artesanal, e se fixe un programiña para que as cousas funcionaran ben, e creo que está razonablemente ben, incluíuse os discapacitados, etc. Bueno, co cual, pois eu creo que mellorou, pero isto parece perfectamente razonable, non hai ningún problema en facer un sorteo, o que sea, e que salgan por orden que sea, e é lógico, non teñen por que ter ninguna prelación, por cual recoñémolo e trasladámoslo, vale? Gracias. Vale, alguna cousa máis? Non? Pois moitas gracias. Quedan terminadas.